Boa tarde a todos e a todas. Damos comezo á sesión do Pleno do 16 do 5 de 2025 coa seguinte orde do día. Co punto número 1, ratificación se procede da urxencia da sesión. Bueno, pois a urxencia ben motivada, pois porque temos aquí a Alba García Fariña que vai para que poida exercer o seu dereito fundamental a participación política, pois chegou a ata, ten toda a documentación presentada, entón, para que poida tomar posesión. Pasamos a votación. Votos a favor? Abstencións? Queda aprobada. Punto número 2, toma de posesión da concelleira Alba García Fariña. Acércate, porfa. Xuras ou prometes pola túa conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello de Fene con lealdade ao Rei, gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado? Si prometo, por imperativo legal, e comprométome a defender os dereitos e intereses xerais da veciñanza de Fene e do pobo galego. Benvida. Vale, pois damos por rematada esta sesión.